O Tribunal da Inquisición nace co cometido de reprimir as ideas e crenzas contrarias ao dogma católico. Ao longo de varios séculos, a práctica da bruxería levou a moitas mulleres á humillación, ao desterro e á fogueira. En Galicia, a caza de bruxas converteu a María Soliña en símbolo de todas as mulleres vítimas do poder, encadeadas e xulgadas pola Inquisición española.